unha verdadeira festa da camelia que exportamos para o mundo inteiro. Así definía esta mañá o presidente da Deputación de Pontevedra a filosofía da 60ª Exposición Internacional da Camelia, un evento que organiza o organismo provincial e que vai ter lugar os días 22 e 23 deste mes no recinto feiral de Pontevedra. Vamos a pola 60ª edición, porque isto foi un certame que comezou alá polo ano 1965, impulsado pola Diputación e que logo foi rotando polos concellos de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía. Comentábamos aquí que vamos a ter a sorte de que a 75 edición, oxalá estemos todos aquí, pois se vai a celebrar aquí na cidade de Pontevedra. Coa vista posta xa nese 75 aniversario, a Deputación desvelou hoxe a programación deste 2025. O día 22 vai inaugurar o certame e terá lugar a entrega de premios. O domingo, as propostas estenderánse durante toda a xornada. O domingo, día 23, a exposición vai estar aberta todo o día. Pola mañán vai haber obradoiros xogos para o público infantil de máis de 3 anos. Ás 11 vai a ter lugar a degustación do té de camelia. Té como o que degustaron hoxe na presentación que organizaron na finca da Estación Fitopatolóxica do Areiro. Dende ali, onde florecen cada ano máis de 400 variedades de camelia, o presidente provincial reivindicou o valor desta flor como atractivo turístico para os 61 concellos da provincia. Un evento tamén para amosar con orgullo un dos símbolos da nosa riqueza, diversidade ambiental, e tamén para amosar o froito do traballo que realizan todos esos produtores de camelias que teñen os seus xardíns feitos unha auténtica maravilla, donde a raíña pois é a camelia, e, por suposto, tamén para amosar o excepcional traballo que realizades aquí desde a finca de Areeiro. Na provincia de Pontevedra están contabilizadas máis de 1.500 variedades de camelia.